quixeras congelar a tinta do chopo, que sepas que así non vale de nada, porque eu, aínda que esta bolsiña lle fixen un nudo aquí, chegámonos á beiradiña de todo, facémoslle así. Vedes? E damoslle un nudiño. E así evitamos que nos sala por todos os lados. E a podería conservar na nevera pa mañán, tranquilamente, pa facer de comida ou pa pasado mañán, non moito máis, pa facer un arroz en negro, pa congelar, non podes congelala así, porque ao congelala precipítase e os pigmentos negros quedan como en arenilla e non che tiñen a comida, nin lle dan sabor nin nada, o sea, desperdicio total. Vedes que agora lle teño aí un nudiño feito porque vos enseñen como se lle facía o nudo para gardala para que non che perda, porque é unha bolsa totalmente estanca. Pero, se a queremos congelar, ora vai-me vir a min un problema por haberlle dado o nudo, pero se a queredes gardar, xa non lle dades este nudo primeiro. Bueno, pois eso. Para congelala, haina que sacar desta bolsa, porque perde a solubilidade total se a deixamos na bolsa. Isto ten unha pigmentación negra que flipas, o sea, isto pode che teñir pois casi 1 quilo de arroz, e facerche arroz negro. Pero, bueno, como vos digo, así non se pode congelar, porque cristaliza o pigmento e depois non che vale para nada. O sea, o negro que ten este color, xa me gustaría a min que o tuveran algunhas das pinturas que collo para facer murales. Tengo que probar a pintar eu con tinta os murales. Agora vou intentar lavar o dedo. Hai que botar un pouquiño de sal fina. Non é cuestión de salar a tinta, senón de evitar que cristalice ao congelar. E agora hai que añadir un líquido. Ben vale un pouco de viño blanco ou un pouquiño de agua mailo sal, ou se tes, non sei, fumé de peixe, de haber fervido, non sei, ou de haber feito unha, non sei, unha caldeirada ou así. E isto agora é o que se congela. Mirade que negrura tan negra. Bátese un pouquiño para que o sal se disuelva e despois, pois nada, con sacalo o día antes de botarlle a tarteira, xa estaría. Para facer un arroz negro en su tinta del chopo, en la tinta del chopo. Non se cuidades así de arriba para baixo porque este cacharro non é estanco de todo. Estou facendo unha cañeira na cociña.